en primeiro lugar, como non pode ser de outra maneira, agradecer a presentación e especialmente o convite. Dende a Fundación Juana de Vega estamos encantados de estar aquí, unha comarca na que, como comentaba o señor alcalde, estamos traballando intensamente dende hai uns anos. Nese sentido, agradecemos enormemente a Fundación Florencio Delgado Urrerán o convite. Nese sentido tamén, especial para nós, ligar estas dúas figuras, a de Urrerán e a de Juana de Vega, dúas figuras relevantes da cultura galega. E, brevemente, se me permitides, vou introducir un pouco que é a nosa fundación, porque por esta zona de Galicia non somos tan coñecidos como no norte. É unha fundación privada, sen ánimo de lucro, radicada en Oleiros, na Coruña. Foi fundada en 1872 por mandato vía testamentaria. Juana de Vega falece sin descendencia e entonces deixa por esa vía testamentaria o mandato de crear unha fundación que se dedique nun principio orientada como escola agraria, pero que se dedique fundamentalmente a mellora da calidad de vida da xente rural. Mais de 150 anos despois seguimos traballando con este principio fundacional, resaltando sempre eses valores que hai no rural, que poden ser productivos, por suposto, ambientais e especialmente sociais, unha cuestión que daqui imos falar na nosa ponencia. Nese sentido, lóxicamente, os lumes afectan moi directamente esa calidad de vida, e non afectan só a calidad de vida, afectan tamén a propia seguridade. Cada vez temos lumes máis potentes, cada vez temos lumes máis agresivos, e estes tres factores que comentaba, ambiental, social e económico, cada vez temos un rural máis vulnerable en relación a estes lumes. Gústanos dicir que, lóxicamente, o lume é unha problemática, pero entendemos que é tamén un síntoma dunha enfermidade maior. Nese sentido, cando unha persoa está enferma e ten febre, o primeiro que fai é tentar reducir esa febre. Eso sería, seguindo co símil, eso podría ser, o mellor, esa extinción. Pero se non vas ás causas que che xeran esa febre, se repetidamente volves a ter episodios de febre, tes que diagnosticar, tes que saber por que estás tendo esa enfermidade. E iso é un pouco o que nos está pasando, entendemos que nos está pasando cos lumes. Lóxicamente, hai que dotar de medios de extinción, eso non imos a discutir. Hai que dotar de medios a eses equipos que fan ese esforzo de cuidar montes e vilas, pero temos que ir á raíz do problema. E a raíz do problema poderíamos resumila que é unha cuestión de ordenación territorial, basicamente. Tocounos vivir un cambio histórico, eu son licenciado en Historia, e nese sentido, non sei se é unha sorte ou unha desgracia que nos tocase vivir esta época, pero realmente estamos asistindo ao fin dunha transición que comezou nos anos 60, seguramente, eso é de sobra coñecido, o cambio dese modelo agrario tradicional a modelos máis enfocados á industria e á comercialización. E nese sentido estivemos unha transición de décadas e estamos chegando mellor a un punto final desa transición, pero realmente o mellor non sabemos moi ben a cara onde ir. E cal é esa transición? Pois é unha transición moi profunda a nivel estrutural, social, económico, da relación que temos co territorio, sobre todo. Estamos vivindo dunha forma distinta, a forma de habitar o territorio é diferente ao que era antes. E iso está xerando unha disfunción que se traduce en moitos aspectos, pero un deles que é o máis visible e seguramente o máis grave e perigoso son eses lumes forestais. Frecuentemente falamos, manexamos un concepto de tres Galicias. Hai unha Galicia densamente habitada e densamente ocupada. Sí, vamos con E esa Galicia densamente habitada cada vez está absorbendo máis poboación. Temos outra Galicia productiva, non temos un discurso negativo en relación ao rural nese sentido, hai unha Galicia activa, unha Galicia productiva, unha Galicia rural emprendedora, moderna, tecnolóxica. Hai sectores moi notables en ese sentido, o exemplo do lácteo, somos a oitava rexión produtora de lácteo en Europa, en bruto, a modo de exemplo. Estamos en Valdeorras, onde temos o sector do viño, que é un sector tamén punteiro en moitos aspectos. Entonces non todo o discurso é negativo. E esa Galicia produtora tamén deixa paso unha Galicia onde se hai máis dificultades de xestión, de sobra coñecido, abandono, despoboación, etc. O mellor esa Galicia nos está anunciando como é o futuro das outras dúas, se non tomamos medidas urxentes nese sentido. Falábamos de que hai unhas condicións estruturais difíciles de cambiar. Vou dar así algún dato, non moitos, por non aburrir, e un dato significativo é como é esa estrutura territorial que temos, como esa fragmentación da propiedade, por exemplo. 11 millóns de parcelas rústicas, pois é, para o territorio que temos, é un número moi significativo, moi elevado, seguramente. Incidindo en eso, en esa idea de onde vivimos e como vivimos, estes son datos do IGE, do Instituto Galego de Estatística, o 57% da poboación galega vive no 1%, no 1,2% do territorio. Isto é moi significativo, cada vez tendemos máis a esa concentración do hábitat. Nese sentido tamén, recalcando esa idea,
máis da mitade da xente, o 54% da poboación, vive nas 7 cidades ou en núcleos de máis de 10.000 habitantes. E iso significa que temos amplas superficies territoriais que non están sendo xestionadas, non, lóxicamente. A fronteira urbana-rural cada vez é máis difusa, xa non sabemos moi ben que é rural, se Galicia sigue sendo un país rural, esa sería unha pregunta, non, que tamén poderíamos lanzar á audiencia, ou mellor xa non somos un país rural, xa temos outros intereses, temos outro estilo de vida, outro modo de vida, e iso repercute, como decía antes, pois xuntado, lóxicamente, co cambio climático, con outras circunstancias, non, que esa residencia territorial cada vez é máis dificultosa, porque non temos contingente poboacional para manexar ese territorio, non. Bueno, ese dato que vemos na gráfica, non temos superficie agraria útil, non tanta terra de calidade enolóxica como creemos, pero unha gran parte témola abandonada, non? Falamos casi dun millón de hectáreas que están abandonadas, non? Que podrían ser terra productiva que non se está utilizando, non? Ben, nese sentido, máis alá dos datos, estes datos recentemente xa foron actualizados, digamos, non? O que fixemos na Fundación, unha vez pasaron os lumes, deixando, bueno, unhas semanas, non, de marxe, no, por respeto tamén ás persoas deses territorios, foi facer unha saída de campo, no? O compañeiro Daniel e Maiseu visitamos, non, estas comarcas que padeceron os lumes, comezamos no alto das Estivadas, en Cualedro, no límite entre Cualedro e a Limia, e dai iniciamos un periplo que nos levou ata Montefurado, no? Nese sentido, máis alá dos kilómetros percorridos e demais, o objetivo que tiñamos era, como técnicos, entender un pouco eso que estábamos vendo nas noticias. Nós non podemos poñernos no sitio das persoas que padecen estes lumes, non é comparable a nosa experiencia de visitar os lugares queimados, obviamente, co que sufren as persoas que os padecen de forma directa, e o objetivo real, final, era tamén acompañar a esas comunidades locais coas que xeralmente traballamos, non? Nos na Fundación, cando estamos nun proxecto, podemos ter o noso coñecemento técnico e demais, pero sempre nos apoiamos no coñecemento experto do territorio, e esos son as persoas que viven, que habitan e que traballan nos territorios, non? Nese sentido, absolutamente en todos os nosos proxectos contamos con esa participación pública, con esa opinión, non? Unha vez son estes lumes, nos interesamos por esas persoas e entón decidimos facer esta visita de campo para que nos relaten, que nos conten como viviron o proceso, que claves entenderon eles deste proceso, non? E nese sentido sí que vimos, despois Daniel incidirá nisto, non vimos un cambio de atitude respecto a outros episodios de lumes, porque, lóxicamente, a gravidade da situación actual leva a que teñamos unha atitude nova. Unha atitude nova que entendemos como positiva, non? Precisamente conectando co título destas xornadas, non? O Cagroma. Temos moitas comunidades rurais, moitas comunidades de montes, moitos axentes locais que están activos, temos hoxe na mesa algún deles, non? En ese sentido vemos que sí que hai un cambio de actitude e esperemos que un cambio de paradigma, non? Ben, nese sentido, como vemos nas imaxes, os resultados, a realidade, non, de eso que visitamos, a modo así de escolma, temos esa parte do territorio que está infrautilizado, temos esas hectáreas que comentaba que están abandonadas e, lóxicamente, o resultante diso unha paisaxe moi vulnerable, non? Esa estrutura paisaxística está fondamentalmente alterada, Galicia é un territorio moi antropizado, no momento que deixamos de facer ese manexo as condicións cambian e somos pasto deses lumes, e nese sentido a natureza non ten xa recursos para xestionar eses lumes, non? Entendendo o lume como un fenómeno natural, o territorio xa non pode facer fronte a esa magnitude dos lumes, non? Esa paisaxe xa non ten capacidade de asimilar o que está pasando, non? Aquel mosaico paisaxístico tradicional, onde todo estaba no seu sitio, que era un modelo que en moitos casos tamén era dificultoso, no, para a subsistencia, pero que nos permitía un certo equilibrio, eso desapareceu. En ningún caso pretendemos romantizar ese pasado, ni moito menos, pero sí tomar leccións do que se estaba facendo ben e que podemos replicar de cara ao futuro, no? Nese sentido, esa continuidade dos lumes, pois, de non cambiar esa parte estrutural, podemos seguir, como decía anteriormente, tratando esa febre, pero non vamos a conseguir detelo se non vamos á base e á raíz do problema. É un pouco exemplo, non, desas saídas de campo que facíamos. Nos sempre decimos que traballamos con dúas componentes, non? Temos esa base territorial, que é fundamental, porque traballamos co territorio, coa paisaxe, e a paisaxe xurde precisamente desa relación das persoas co territorio. Sin as persoas non facemos nada. É certo que nos modelos actuais non precisamos do mesmo contingente de poboación no rural para manexar o territorio, para xestionar ese territorio, pero sin a xente, sin as comunidades locais, sin as comunidades rurais, non poderíamos facer nada. E penso que xa lle dou a palabra a Daniel. Ana, sí. Nada, problema técnico menor, non pasa nada. Métoche un pouco de mau. Sempre hai que facer así algo no directo. Sí, é para ver se a xente está atenta ou non. Aquí o que se estaba quedando así un pouco tal, despertou. Sí, nada, a mí gustame falar así un pouco de pé, son máis inquieto.
E sí que é certo que, inda que a finalidade é o que surgiu, non foi de ningún proxecto, senón foi algo natural de querer saber como estaba a xente do territorio, fomos escoitando, fomos vendo, e sí que frente a noticias, non, que hai esa tendencia a generalizar solucións, a generalizar problemas, vimos como moitos matices, moitas diferencias, e quixemos tamén sacar unha serie de leccións, que non son unhas leccións como se foran escritas nun testamento, senón que é para que nos cuestionedes, que nos digades e conocer realidades particulares. Unha delas era iso, non? O tema de se arden os pinos, os eucaliptos, se as frondosas funcionan, non funcionan. Un pouco o que vimos é que temos que ir vendo o primeiro que máis surgía tamén pola vida das persoas, que xa empeza a verse peligrar, e ademais que os núcleos hai que protexelos e hai que redefinir que especies empleamos e hasta onde as empleamos. E iso varía, inda que aquí a mellor temos unha lei que di 50 metros, cada territorio, cada zona, cada núcleo ten unhas circunstancias particulares. Tamén é importante que a propia xente da aldea vai vendo eso, non? E despois tamén temos que valorar o seu estado de conservación. Non podemos pensar que se teño unha frondosa, se teño un castiñeiro, ese é un superhéroe que vai facer unha barreira e vai espantar todo o lume. Non, ten que haber unhas condicións de humedade, estamos vendo tamén en outras especies tamén productivas moito decaemento, con enfermedades, con plagas, eses árboles son vulnerables. E se agora vemos máis tempo de secas ou de condicións que afectan a que os árboles estén ben, se estamos vendo os árboles decaídos antes dos lumes, pois cando ven un lume é un condicionante importante para que vai. Entón, temos que ter en consideración eso e salirnos desa idea de, bueno, isto é malo, isto é bo, isto vai funcionar, ora non funcionou, arranquemos todo. Non, hai que ver eses matices. Despois, as infraestructuras. Hai moitas infraestructuras preventivas, hai moitos montes, sobre todo os montes veciñais en Mancomún, que en Galicia pois tenden a estar asesorados técnicamente, temos a suerte de contar con Hugo, que despois seguro que nos conta moitas experiencias e demais, entonces esas infraestructuras poden funcionar, pero poden funcionar para certo tipo de lumes se somos capaces de chegar rápido e paralos. No momento en que se desborda, aí temos o exemplo dese tanque de auga, había unha cantidad de auga disponible con camiños adaptados e un monte gestionado que permitía ás brigadas entrar, pero cando estamos desbordados, ao mellor nin siquiera somos capaces de chegar a facer uso efectivo deles. Co cual, planifiquemos ben, teñamos estas infraestructuras útiles, tamén que sea ágil para as brigadas chegar a apagar o lume aí, pero somos conscientes que hai circunstancias, pode aparecer un raio nunha zona que non podes acceder baixo ningún concepto, e iso vai se desbordar e vai chegar lumes moi potentes, no cual todo o plan que tiñamos pensado vai ser pola borda, non? Entonces, esa seguridade que nos pode dar as infraestructuras, é dicir, vou amplialas, vou facer máis, ten que ir acompañado de outro tipo de estrategias. Despois tamén vimos distintos figuras, distintos proxectos que a mellor están máis financiados e demais. A veces tendemos a pensar que por ter máis financiación vamos ter mellores resultados. E démonos cuenta que había moitos pequenos proxectos que a mellor nin siquiera estaban pedindo cartos públicos nin tiñan axuda, pero estaban persoas activas detrás que levaban unha continuidade de anos que foron ampliando, pois, neste caso, un rebaño, etc. E funciona moi ben. A veces tamén temos que ser capaces de poñer o foco en quen está activo, intentar dimensionar económicamente o que somos capaces de facer e darlle unha continuidade que proteja o lume. E aí, agora xa se está traballando moito nas áreas estratégicas, é dicir, donde o lume sí que se nos pode ir de man, entonces intentemos ala, vai. Pasa nada. Son inquietos, aí dixen que era revoltoso. Intentemos apoiar e ver eso, vale? E non é unha cuestión de dicir, a mí se me das 1 millón de euros, arreglo o mundo, porque ninguén, eu creo que hoxe en día é capaz de arreglalo dunha forma tan sencilla. Despois, vemos moita xente activa facendo cousas, falaba Fran, non, da propiedade individual, ao mellor todos facemos un esfuerzo, plantamos esta parceliña, pero claro, os lindes tamén influyen, e o dimensionamento e a continuidade desa gestión influye, non? Que é tamén unha causa de abandono, de que fago eu no medio deso se ao final me vai a arder todo. De que me sirve ter unha faixa de frondosas que ao mellor é moi limitada en 10 metros de faixa, se despois vai vir unha cantidad de energía co lume porque todo alrededor está así.
E despois as infraestructuras, as carreteras, eso de chegar rápido para poder actuar e evitar un problema grande, vai ser fundamental. Todo o mundo, xa o vimos en procesos anteriores, decía o que quero é recuperar os camiños. Se recupero os camiños, vou ao monte, vexo o monte, gestiono o monte, chego rápido en caso de lume. Si vai ser moi importante por eso, tamén vai ser moi importante pola evacuación. Vemos que hai pueblos que non ten fácil a evacuación. E aparte, xa non é cuestión de o fume, o nerviosismo, pode haber accidentes, pois é importante ter claro esa parte. E despois tamén porque así, falando cas comunidades en confianza, pois contábanos moitas experiencias. E fixéronse moitos contralumes en situacións de urgencia que, bueno, algúns eran de xente que non pertenecía ás brigadas, non? Da población. Algúns, pois, co visto bo ou coa vista gorda de parte dos técnicos que, bueno, veña, é unha solución de emergencia. Outros, ao mellor, que non, que foron así, sin tal. E tedes que pensar, non estamos apelando a que se faga eso. Poño que é importante ter as infraestructuras por se fai, que non ter problemas, que non se nos escape, non mete la pata, pero sí que é sempre moi importante coordinarnos cos servicios de extinción, porque ao mellor hai unha brigada ali no medio, e estamos plantando lume, liámola. E aparte eso, que tamén nos dá unha oportunidade de evitar que se nos vaya e generar un problema maior de continuidade. E iso enlaza moito co tema da autoprotección. Hai un servicio de extinción que en teoría tiña que atender parar os lumes forestales, ao final estáse facendo máis contingencia dos lumes nas aldeas. E tamén hai un servicio de emergencia que deberíamos traballar nesa parte de autoprotección, de ter un plan, de saber como funciona, de quedar tranquilos. Tamén nos contaron moitos casos de hai que evacuar, hai que salir nos lumes de 2022, repetíase no 2025, e moita xente dicía menos mal que non fixemos caso e volvemos, porque senón non se salvaba o pueblo. Vale, pois teremos que facer fronte a esa realidade e saber como ter un plan tanto a nivel da población como coordinarnos cos servicios de extinción, porque se cada un imos a nosa bola no caos pode ser algo malo. E despois, sí que víamos, traballamos, temos proxectos por moitas zonas de Galicia, cada unha é moi distinta, pero xa a nivel territorial, paisajístico, pero tamén a nivel social, polas estruturas que hai, os montes veciñais, o tamaño dos montes veciñais, bueno, puxen aí varias imágenes hai unha gran cantidad de montes veciñais cunha gran superficie, pero na provincia de Ourense hai montes de 3.000 hectáreas, ao mellor na costa atlántica hai montes de 20 hectáreas, montes veciñais en Mancomún. Cambia moito o dimensionamento, ao mellor hai 6 personas para decidir sobre 3.000 hectáreas, noutros sitios son 200 comuneiros que hai que poñer de acordo. Esa parte social é moi importante, os plans de ordenación, aínda, bueno, son os datos do Plan Básico Autonómico, non sei a día de hoxe como está eso, pero hai moitos montes que aínda non ten ese plan de ordenación, ese asesoramento técnico é importante, témonos que coordinar máis nesse sentido. E despois tamén outras cuestións, comentaba Fran, non? Esa era a gráfica de Fran de ver un pouco a situación de partida e como lle facemos frente. É unha cuestión que teño ganas de escutar a Leonor, xa falaba con ela, por esa parte de a vegetación que hai, como o que comentaba antes, non? De o decaimento que pode supoñer o cambio climático, o de que zonas son máis aptas, que estrategias utilizo para esa vegetación. Hai unha serie de cuestións técnicas que, como teño suerte de contar con Leonor e con Hugo, xa as deixo aí para responder. Pero sí que é certo que recollemos, non, un pouco da xente estas tres cuestións principales, non? Había xente que nos dicía, despois dos lumes, o monte ten que dar. Outros apostaba máis por é que o noso monte non dá, que lle fago? E os últimos, pero é que eu non teño quen traballo o monte. Entonces, sí, está moi ben a hora para recuperar, pero que solucións lle aplico? E a partir de todas esas conversacións que tiñamos e tal, generamos así como este esquema. No enfoque productivo, sí que se vía zonas con actitude de producir madeira, con bons crecementos, con interés comercial, con unha estrutura xa montada, con esa cadena de valor que é moi importante. En Ourense hai moita cantidad de madeira que sale. Claro, é rédito económico e aí generabas un pouco o debate de que fago, sacrifico algunhas zonas a ver se así me protejo mellor, pero víamos que en general os discursos tendían vamos a repoblar cas mesmas especies, porque claro, hai inda que queira cambiar o pino por un castaño, o castaño aquí non se me vai dar, vai morrer, etc. Pero sí que había moito eso de vamos a ampliar, pois hagamos cortalumes máis grandes e demais. No enfoque de
que puxen aí de afacción abandonou a ficción. Claro, moita xente que, ao mellor, despois do lume 2022 a 2025, que ainda peleou para recuperar algo, está dicindo, é que a mí non me dá, estou poñendo cartos, non vou recoller nada, estou no medio deso, mentre non se solucione o do contorno, tamén vou abandonar. E vemos aí ese riesgo de ir nos seguintes anos continuando aínda con lumes con peores resultados, non? E despois era o debate ese de é factible unha xestión sen aproveitamentos de rédito económico. Quen paga? Que fago? Vou poñendo cartos eu para intentar, bueno, pero si de conclusión se falaba de temos que facer o esforzo de gestionar zonas estratégicas para protegernos. E despois, que facemos ca propiedade? Onde non pode actuar e o propietario non quere actuar, que fago, non? E por último, xa non hai quen traballe monte. Estánse cambiando os usos do suelo. E aí, que facemos? Traemos xente de fora, pero quen nos van traballar, como establecemos esa integración da xente, non hai quen queira vir, por qué, bueno, e despois a coordinación para a cadena de valor. Se non nos coordinamos, se non genera un valor económico, é difícil que unha persona se poña a gestionar eso. Creo que nos estamos estendendo, Fran. Sí. Perdón. Bueno, brevemente facer tamén un repaso máis alá do teórico, máis alá desta visita de campo que comentamos Daniel e eu, un pouco de proxectos nos que estamos traballando no que precisamente falaba antes, no, de ese cambio estrutural na relación que temos co territorio, nesas novas dinámicas de habitar o territorio. Entón, o que estamos facendo na Fundación Juana de Vega é tratar de dar soporte a comunidades locais que pretenden facer cousas, no? Algo tan sinxelo e tan difícil como iso, non? Nese sentido, un proxecto que rematou recentemente é o CAPRIF CC, que, bueno, un acrónimo dun título moi longo que xa explica en si o proxecto, Comunidades Activas, Paisaxes Resilientes ante Incendios Forestales e Cambio Climático. É dicir, todo está xa aí, non? Un pouco que pretendíamos con ese título longo é mostrar os contidos do proxecto, que basicamente consistiron en traballar con diversas comunidades locais, fosen montes veciños en Mancomún, montes de varas, propiedades privadas particulares, e nese sentido traballamos en 5 áreas de Galicia e Asturias, e o que se facía traballar con esas comunidades locais, un total de alrededor de 60, que estivesen en diversos estados de xestión, en diversos modelos produtivos, en diversos modelos de organización sociocomunitaria, etc. Non? A idea fundamental, por non estenderme demasiado, porque como di Dani, vamos mal de tempo, era procurar solucións multifuncionais para eses montes. Que precisaban, como poderían reorientar modelos que non estaban funcionando, replicar aqueles que estaban funcionando, xerar intercambio de coñecemento entre as propias comunidades locais, etc. E un resultado interesante que sempre, ou que nos parece interesante, que sempre pretendemos os proxectos, é que eses proxectos leven a establecer redes, a establecer contactos, a establecer aprendizaxes mutuas, intercambios. E neste caso hai unha rede de comunidades xestionadas dentro do proxecto CAPRIF. Se alguén ten interese pode visitar a web, que todavía está activa, e aí se poden descargar informes do proxecto e este listado, non, de comunidades activas. E a verdade é que foi un proceso moi interesante, porque víamos que realmente a veces as barreiras que se perciben dentro da comunidade local poden ser facilmente subsanables no marco dun proxecto. A dificultade está no día seguinte ao que o proxecto remate, non? Por eso nós sempre tentamos retornar aos territorios nos que estamos traballando para que a duración do proxecto non marque esa actividade, non? Que vaya máis alá deses fondos que comentaba Dani. E a veces, con imaginación e con iniciativa, e máis alá de que os proxectos rematen e que se rematan eses fondos, sí que se consiguen establecer modelos que funcionan. Este é un exemplo dunha das intervencións, porque neste caso era un proxecto financiado pola Fundación Biodiversidade e tiña capacidade para execucións piloto. Estamos na Edreira, un área de alto valor natural, que era de alto valor natural na contorna do Parque Natural do Invernadoiro, e, bueno, aí fixeron intervencións, como vedes, esas albarradas, plantación de frondosas, etc. Non? Simplemente a modo de exemplo de que tamén son proxectos que en moitos casos teñen eses pilotos demostrativos, non? Un proxecto radicalmente distinto é Paisactivo, que todavía está en funcionamento, remata agora no ano 26. Este é un proxecto Interreg POCTEC con Portugal, un proxecto espello con Portugal. No? Este proxecto se fundamenta sobre todo en esa outra parte que comentaba, na parte máis ecosocial, digamos, na parte máis comunitaria. No? O proxecto, resumido nunha frase, iría de modelos de activación de núcleos rurais. E entón temos que estudiar eses núcleos, esas aldeas que están funcionando, por que están funcionando, con que mecanismos están funcionando,
e lonxe do que podíamos pensar, non sempre é a través do tema económico, non? Frecuentemente falamos dese abandono rural porque a xente marcha por motivación económica, eso foi unha realidade, eso é certo. A día de hoxe xa empezamos a ter dúbidas diso, non? Porque, lóxicamente, cando non hai relevo xeracional nunha explotación gandeira, por exemplo, que está funcionando, que a nivel económico é moi rendible, pois hai algo máis profundo detrás, xa non é só os cartos, hai outros fatores, non? E entramos en esa parte máis sociolóxica, digamos, non? Xa non queremos vivir desa maneira, en certo modo, non? Entón, nese sentido, o proxecto estudia por que hai aldeas que funcionan e por que hai aldeas que non. E aí determinamos, a través dos dous casos piloto, esa é unha imaxe de Infesta, no Concello de Monterrey, na comarca de Verín, que é o piloto galego. E temos en Portugal a Almofrela con a aldea de Vallao, no centro norte de Portugal. E aí vimos que, como decía, máis alado económico, a veces simplemente unha asociación cultural que é dinámica consigue fixar poboación en ese núcleo, non? E temos os exemplos en esta xornada de núcleos rurais, de comunidades locais que a través da dinamización sociocultural máis alado do aspecto productivo consiguen ese dinamismo. Este é un exemplo de Infesta, tamén a modo de inventario, e por ser tamén transparentes, non? Dicir que os pilotos que se executaron en esta comunidade, pois arderon. Lóxicamente, e tentamos, non? Como víamos na imaxe anterior, a iglesia tiña ardido nun incendio anterior, foi reconstruída pola comunidade de Montes, e unha das intervencións precisamente foi limpar e liberar de biomasa a contorna da iglesia. Esas frondosas que se plantaron foron arrasadas polo lume, non? Pero, bueno, non dice ser significativo que un proxecto que se chama Paisativo, Paisajes Resilientes contra o Cambio Climático, pois, bueno, os propios pilotos foron arrasados polo lume, non? Este outro exemplo, que este de Pousada, é un polígono agroforestal no Concello de Os Ríos. Este exemplo traémolo porque hai posibilidades, non? No marco normativo que temos hai figuras que nos parecen interesantes. Temos esa lei de recuperación da terra agraria, que ten instrumentos que son técnicamente e teóricamente entendemos que moi válidos, como poden ser estes polígonos agroforestais. Sin embargo, nos falta esa outra componente. A figura pode estar moi ben, o instrumento pode estar moi ben, pero quen o xestiona? Cal é o xente xestor diso? Esas figuras deben ir acompañadas tamén de proceso, xa non digo de promoción da figura en sí, que a cidadanía coñeza que hai esas opcións, non? Porque moitas veces non accedemos a figuras deste tipo, incluso a fondos, porque hai descoñecemento, porque a burocracia é moi complicada, etc. Non? Un esforzo que temos que facer, todos os técnicos e persoas vinculadas a estas temáticas, e especialmente en administración, é simplificar eses procedementos e que sexan realmente accesibles e coñecidos, porque moitas veces hai máis posibilidades das que pensamos. Non? Precisamente, este polígono agroforestal, cando era xestionado pola veciñanza de Pousada, estaba perfectamente cuidado e perfectamente limpo. Unha vez se declara polígono agroforestal, non se atopa un asente xestor, as persoas que cederon as súas parcelas deixan de xestionalas porque xa son parte dese polígono, cando ven o lume, a acumulación de biomasa fai que arda íntegramente todo ese souto antigo. E iso levounos a pensar no proxecto que comentaba o Brentino, no Souto Lá. Cando nos facíamos traballo de campo, máis alá dese valor productivo, do valor económico que pode ter a castaña, que é un sector que entendemos tamén pode ser igual pode ser o novo viño, non? Porque non, hai unha cultura do viño, pode haber perfectamente unha cultura da castaña, ou mellor, non? E veíamos que moita xente, o vínculo que guardaba coa aldea era precisamente polo ciclo da castaña, por ir facer esas demoucas, por ir aos magostos, por ir a recollida, etc. Entón, aí veíamos que máis alá do productivo, máis alá do aspecto ambiental, que é un ecosistema que ten un valor en sí mesmo, había unha ligazón cultural moi profunda, non? Entonces, especialmente en comarcas como Valdeorras, Trives, Manzaneda, veíamos que había esa conexión, non? Da xente co territorio a través do mundo do souto. Entón, é un proxecto pequeno, un proxecto que vai a durar 3 anos, pequeno en financiación, pero no que vamos a pretender entender como funciona ese mundo, entender que posibilidades ten en relación a cadenas de valor, como se comercializa, como se traballa o sector, pero tamén, desde logo, entender que relevancia ten para as persoas que habitan o territorio, non? E ver se así somos capaces de revitalizalo de alguma maneira. Paso de novo. Sí, pero nada, xa acabamos, que estamos nos portando un pouco regular co tempo. E simplemente comentar... Bueno, non é para tanto. Vamos. A parte que a xente tamén se vai cansar de nós, non? Sí que todo o que comentamos, cando traballamos por aí e o vemos, a necesidade da escala, poñía aquí esta imagen, a parte de por ser moi colorida, que está sobrepoñendo os montes veciñais, esas manchas verdes, cos lumes, coas aldeas, vemos que na comarca de Valdeorras, por exemplo, a necesidade que temos de coordinarnos con distintos agentes que están ou que influyen no que pode ser a recuperación do territorio para evitar futuros lumes. Non, temos esas 211 aldeas que me salían aí según o meu análisis, que hai que proteger, que habrá xente, que habrá que contar con esa xente,
están as comunidades de montes, parte delas teñen convenios ca administración, co cual tamén hai que contar que a administración ten a competencia na gestión. Hai moitas persoas que están, os gandeiros tamén, temos exemplos, non, que van falar despois, como Mario, que están nese territorio, que nos poden axudar, coordinarnos, é fundamental. E se non somos capaces, non, de generar ese diálogo, por moito que fagamos un proxecto moi concreto nun monte e pensemos que resolvemos a nosa realidade, as escalas que estamos vendo non van a influir. Entonces eso, aparte de que recollemos moitas veces todas esas críticas coa administración, co papeleo, coa documentación, coa complejidade que hai por aí e tal, e tendemos, non, de todos estes agentes a responsabilizar. Todos somos responsables, pero buscamos que a primeira responsabilidade que se cumple é o do lado. Pero hai que entender que no noso, non, a parte social, querer ao noso territorio, estar ali, entendelo como noso, estar activos, propoñer, sentarnos con todo este ecosistema para solventar algo, é fundamental. Non é sencillo, pero nós sí que, agora que vamos traballando en distintas zonas, vemos que están cerca disso. Que é máis factible do que realmente pensamos.